Otra opción que tenemos para reutilizar las actividades de H5P en apartado reusar, copiar o contido. En vez de descargar o archivo, copiar o contido directamente. Y después, dentro da mesma aula virtual, cando seleccionamos unha actividade ou recurso de H5P, temos a posibilidade de pegar. Proceso similar ao anterior. Podemos pegar paste en replace. E esa actividade xa quedaría inserida. Esta opción é útil se o que queremos é facer, por exemplo, un quiz. E queremos reutilizar preguntas que temos soltas pois nun banco que teñamos creado. Entón, na primeira actividade, en vez de seleccionar, pois simplemente pego ese contido que xa tería feito. Na seguinte cuestión, pois podría facer o mesmo. Recurrir a ese banco de actividades que poda ter na miña aula virtual, copiar o contido e pegalo. E deste xeito, podemos reutilizar varias actividades que teñamos separadas para facer unha nova.